O CIF Coroso celebrou o Día da Muller e a Nena a Ciencia impulsando o seu labor e as familias formativas que imparten. Agardase sumar máis alumnado feminino en materias como electrónica e obras de interior, materia na que este curso hai 2 alumnas. O 11 de febreiro comemórase o Día Internacional das Mulleres e Nenas na Ciencia e o CIF de Coroso contou un ano máis cunha xornada especial para poñer en valor o seu papel e amosar as familias formativas que hai no centro. Unha das máis recentes é o ciclo medio dual de obras de interior, decoración e rehabilitación. Son 2 años y ya desde el primer año van a las prácticas en empresa, prácticas remuneradas con empresarios de la zona de comarca de Barbanza. Interesante porque hay bastante demanda de empleo, es decir, la posibilidad de quedar empleado es prácticamente al 100%. Y bueno, es muy atractivo porque además no es el típico ciclo de construcción, sino que se ven obras de reforma, con tabiques de pladur, reformas, pinturas, techos, también algo de diseño. Bueno, bastante entretenido para os alumnos. É un sector no que a muller ten pouca presenza, algo que se busca mudar. Y eso va cambiando poquito a poco también, con nuevas tecnologías, diferentes campos, ¿no? Tanto en el ámbito de un poco lo que sería la oficina técnica, como de la propia obra, la coordinación de las obras. Y de hecho, por ejemplo, aquí hoy están 2 alumnas del primer curso que están enseñando un poco una muestra de lo que hacemos en el ciclo. Elas son Nerea Tomé e Jennifer García, que esta mañá estiveron compartindo co alumnado do centro e do IES número 1 de Ribeira o que estudan no ciclo. Alicatado, reformas de pladur, tamén temos unha sección de carteles de mulleres que foron pioneiras ou que se dedicaban ao sector, a este sector. Tamén temos chans técnicos, nivel láser, diferentes herramientas que utilizamos, ¿no? Aparte de eso, temos 2 aplicacións que utilizamos en primeiro e en segundo curso, que fala con un pouco de reformas, podes facer reformas na casa, ver na outra aplicación podes poñer papeles na propia aplicación en unha foto. Elas elixiron formarse neste campo por diversas razóns. Pois, sobre todo por a rama de decoración e así, era o máis parecido que había e pois que chama a atención, porque é así que estás facendo cousas e parece entretenido. É un pouco mismo, porque non é só a parte de construcción, sino que tamén é un pouco a rehabilitación e a variedade tan grande que hai dentro deste ciclo. Optarán por seguir formándose neste eido, aínda que a taxa de empregabilidade é moi elevada ao rematar este ciclo medio. Tienes varias opciones, o sea, prácticamente todos tienen la opción de continuar en esa empresa que han hecho las prácticas, como cambiar de empresa. Y luego, si alguien quiere seguir estudiando porque le parece interesante, ese ciclo medio tiene acceso al ciclo superior, ¿no? En este caso ya pues hay ciclos de diseño, de proyectos, de organización de obras y demás. Industrias Alimentarias tivo tamén o seu espazo no que se amosou parte dos experimentos realizados nos laboratorios do ciclo básico, do medio e do superior. Sempre se nos asocia con alimentos, pero tamén facemos o seu control de calidade e iso implica ir aos laboratorios. Entón temos experimentos visuales, pois algo tan sencillo como ver no microscopio distintos tipos de microorganismos, levaduras que fan o pan, hongos tamén implicados en alimentación. Despois temos un colorante natural como indicador de pH, a base de colombarda, tamén para que vexan os alumnos que distintos alimentos teñen distinto pH, e iso na industria alimentaria é un control moi importante. Despois temos un xogo aquí de olores para que vexan tamén a importancia das catas e do análisis organoléptico nos alimentos. Bueno, sempre lles gusta xogar a adiviñar os distintos olores. E despois ali temos un pouco xa experimentos un pouco máis avanzados que facemos cos de ciclo superior, que son modificación xenética de microorganismos. E agarda que as mulleres collan pouco a pouco o protagonismo no mundo científico. A nivel científico, nosotros aquí tratamos de recoller algunha muller que cos seus estudios contribuiu a estes traballos, a estes experimentos. É verdad que décadas atrás estaban eclipsadas ou un pouco escondidas o traballo desas mulleres. Afortunadamente, a día de hoxe, a muller ten unha presencia moi forte, é verdad que aínda hai algúns campos que está máis presente, noutros menos, na industria, na tecnoloxía dos alimentos está bastante presente, pero é verdad que en cotas moi altas, en postos moi altos, todavía está infrarrepresentada. Entón, bueno, desde aquí tamén animamos as rapazas, as nenas, a que se metan dentro da ciencia e a que
e a que non se limiten neste campo. O CIP Coroso conta tamén con especialidade en electricidade e electrónica, onde non hai presenza feminina. Eu cando entrei aquí neste ciclo, concretamente, só había unha muller entre as dúas clases, que era Dolores, un saludo dende aquí, pero tamén a hora deixou e no ciclo superior non hai ningunha muller a día de hoxe. No seu caso, amosaron aos visitantes diferentes programacións e estruturas realizadas na súa formación. Temos aquí un portal de garaxe automatizado que o que viría facendo é simular un portal de garaxe real pero a pequena escala, para ensinar á xente, por exemplo, xente que non controla do mundo da electrónica, da electricidade, oye, mira, así é como funciona un portal de garaxe. E despois teríamos aí dos robots, que, bueno, un temos que facería agora o mantemento, os fallos do directo, que o que faría é coller esa botelliña de auga e servila nun vaso. Pero, bueno, está co tapón por recursos aí económicos. E o outro que está pintando cun roto o CIFP Coroso, así programado. E tamén se desenvolveron demostracións de RCP, reanimación cardiopulmonar, a cargo da profesora de FOL, Formación e Orientación Laboral, Teresa Rey. Analizando el ritmo cardíaco. Descarga recomendada. Entón dides que No toque al paciente. non tocamos. Todos fuera. Espera. Oprima el botón parpadeante de descarga. Descarga administrada. Comience la RCP. Vale, poñemos sobre, vale, con, Sí. vale, aquí nesta zona, tira ben ángulo recto e axúdate co corpo porque costa moito. 20. Vais. 30. De 2 respiraciones. Ahora 2 respiracións. En principio tes que botar para atrás, vale, e botarías aquí, dalle a respiración. Tapas, tes que soltar o aire. Antes de realizar a manobra é preciso detectar o pulso da persoa que precisa atención e a súa respiración. Despois, habería que efectuar 30 compresións seguidas de 2 insuflacións ou só facer as compresións. As de aire que podes omitilas, que te centres en son compresións. Vale, porque que lle chegue o aire con só botar sen que haxe aí unha cánula, ademais que non é fácil. Entón, centrarse en 30 e farás o que podas, porque créeme que pasado 2-3 minutos, igual os 30 xa non chegas. Xornada diferente vivida no CIP Coroso, centrada en conmemorar o papel da muller e da nena na ciencia.